que non está e que formaron parte da vida, de que maneira, creo que salientou, se non me equivoco, tu irmán, que falaba do teu avó moito, Sí. non? Que por que era tan importante para ti? Bueno, noso avó pasou moito tempo con nós cando éramos nenos, típico, non? Meus pais traballaban, pero pasou moito tempo de calidad. O sea, noso avó xogaba con nos ensinaba cousas, nos levaba á praia, nos cociñaba. Era un tempo moi dedicado a nós, que era, hoxe en día, casi non se pode dedicar tempo así a ninguén, porque todos temos tantas distraccións. El estaba 100% con nós. Eso, claro, ti como neno non entendes, pero como adulto sí que o entendo, non? Claro, Incluso lo agradeces. E o agradeces moitísimo, e o tomas como referencia. Eu quero valoras, darlle a miña filla, aos meus sobriños, a miña parella, a mesma calidade de tempo que me daba o meu avó. E incluso cando me fun a estudiar fora, que estaba en Pamplona, que lle quedaba lonxe, el collía o tren que tardaba non sei cantas horas para vir a visitarme e pasar un día comigo. Ese tempo de calidade do que falas, verdade? Sí. Yo no he tenido abuelos, pero admiro mucho eso. Lo he visto en mi padre con mis sobrinas y la verdad que siempre comentan eso. É un privilexio poder Es un disfrutar dos privilexio, netos así, e claro. poder ensinarlle tanto, non? De algunha maneira, porque el foi moi importante na tua vida porque tamén aprendiches moito del, non? Dende logo, Sí. dende logo que nos educamos en comunidade, non? Os pais son importantes, pero os avós, os tíos, os irmáns maiores, el foi unha figura fundamental na nosa vida e introduciume tamén no cine, xunto cos meus pais. E, ademais, polo que entendín, creo que foi unha persoa que tivo pues, moita importancia para a crónica coruñesa, non? Que foi iso de que se dedicou, non sei se era reporteirismo... Videoreportero, un dos primeiros que hubo en Coruña. Empezou cando se xubilou, estivo toda a súa vida traballando en Fenosa, de repente deixou de traballar con 60 anos, en vez de non facer nada, dixo, pois vou inventarme este hobby da nada. E tiña centos e centos de VHS de acontecementos importantes de Coruña dende os 80 Que ata que valioso morreu. todos eses tesouros que Sí, tedes. sí, está donado nunha fundación e ainda Guau, algunhas cousas se poden Qué ver. maravilla, es Impresionante. una documentación extraordinaria Desde del luego. tiempo Sí. reciente. Sí, sí. Y lo hacía él, con Por su amor al cámara. arte. Non había ánimo de lucro, non pedía nada e lle deixaban ir. A veces era o único que entraba en plenos importantes, amigo do alcalde, pero O que porque terá sí. vivido. Sí, sí. Claro que sí. Hai unha persoa moi achegada a ti que non quixo perder a oportunidade tamén de dicirche o importante que és na súa vida. Eu penso que o mellor podemos achegarnos, mira, para recibir un chisco mellor. Paréceche ben? Pareceme estupendo, xa non sei se me Así, queda así tamén estiras as enerxía. pernas. Vente comigo a esta mesiña de aquí porque penso que está a piques de chegar e así tamén recibimos a esta persoa que quere... Mira, ponte por aquí, que vou me poñer a Por aquí? tua... Sí, porque así recibimos mellor. Quen poderá ser? Non é outra que a tua hermana Ir, tan importantes mutuamente un para outro. Que tanto que Verdade, que aperta máis bonita, tan sincera, que me dame gusto vervos xuntos, dame gusto despois de escoitar o que dixeste tan bonito del no vídeo, de Non verdade. pode dicir É que non outra pode cousa. dicir outra cousa, Non. así De que, é. Bueno, Nair, é un anaco de pan, non hai máis que velo, aínda máis do que poderíamos imaginar, non sei se non é a primeira vez que cho din ben seguro, falando así de teu irmán Adrián, non? Non, a verdade é que o primeiro que ves é o de fora, Sí. é moi bonito, pero cando ves o de dentro xa... De verdade Quedas que... prendado, non? Sí, sí. Se tiveras que definilo en 3 palabras, moitas veces non é fácil definir a unha persoa en 3 Nada palabras, fácil. poderíalo facer? Que dirías del? Non é fácil, pero penso que va moi ben con el considerado, empático e paciente. Ah, mira, Nair, coa cantidade de horas estamos falando que gravaría o vosso avó, eu penso que sería moi complicado poder ver todas esas reportaxes que tedes, xa non só as persoais e familiares, senón pues, todo o que puido el gravar ao longo de, pues, dese hobby, non? De definíalo así. Non é fácil, non? Poder resumir iso. Non, a verdade é que hai tantísimo material de ceas, Sí. todas as ceas de Nadal están gravadas dende 1989, penso, ata que faleceu meu avó no 2000 e pouco. Sí, están todas grabadas, 3 horas de cinta, coa cámara na esquina, e o máis maravilloso deso é que a xente actuaba normal, porque te esquecías de que estaba a cámara. Pois non sei se o sabedes, pero estánse cumprindo 50 anos do formato VHS, que antes a falábamos. E inspirados nos traballos do voso avó, a túa irmá preparouche unha sorpresa. Pero, tenxo que dicir unha cousa, para vela, antes, toma nota, porque vas ter que ordear, hai un orde, nesta colección de cintas VHS. É sinxelo, non te preocupes, non te vai levar nada. Entón, fai este puzzle, por definilo de alguna maneira, e seguimos. Veña, bota un ollo, a ver como vai. A ver...
Oh. Sí? A ver, estás vendo xa algo que poderías albiscar como cercano? Sí. Sí? Pois veñemos facelo orde preciso. A ver, non é complicado, verdade? No, non me Estamos xéchesme ben supoñendo fácil, casi pero bueno, mellor porque xa non me queda para moita neurona escolares. fresca. No, coa emoción moitas veces non vemos nin o máis Uf, cercano. no, a min pásame eso, Eso pasa moito, A min eh? pásame. Mira, vai ben a cousa, teño vos Qué que bonito. dicir. Que bonito. Está lo vendo? Vamos ya a mostrar a xendiña para que o vexan tamén na casa. A ver se non a desmonto. Aí está. Que temos aquí? Esta fermosa fotografía do voso avó. Coñecías esta foto, Adrián? Sí, Recordaba, eu xa sí. dixen que era unha das primeiras persoas que vin cunha cámara na miña familia. A primeira persoa que vin cunha cámara na miña familia. Pois teño que dicir que isto non é todo, non é ver esta foto, que nos trae moitos recordos, porque a tua hermana Ir, que se deixa liar moito, Xa vexo, xa. dirixiu ela mesma un pequeno tráiler que recolle pois algunhas das lembranzas máis bonitas ou mellor máis emocionantes da vosa vida. Querelo ver? Home, por suposto. Sí? claro Imos que ver o sí. teu traballiño? Veña, pois miramos para a pantalla que está. aquí podemos desfrutar dese tráiler. Aquí, mira. Happy birthday to we. Adrián, con nosotros no, bro. Voy a hacer croquetas. Maestro de ceremonias. Sobra. De los juguetes extraños. Están todos los primos y yo que grabo. Di hola. La morcilla asturiana la he picado, que debía de haberla dejado entera. Protectores de la tierra, la puerta. No es un amor terrenal que sentías ahora. Bueno, ven antes solo como quieras, a la hora que quieras, pero cuida al niño. Por ahí ten cuidado porque Bueno, pues nada, aquí todos llorando. Qué bonito. É que non Es sei que como... estamos aquí chorando todos. Eu non sei como dar vos as grazas, a verdad. Non, de verdade que eu penso que a mellor naquel momento non será tan consciente do verdadeiro agasallo que vos estaba facendo Ben, ben. que ter os recordos para sempre. Grazas, Nair, non sei que tal se che deu facer este tráiler, seguro que emoción tamén. Foi bastante traballo, porque como Sí. dicía, hai tantísimo material que era moi difícil escoller que metíamos e que non, porque que hai horas e horas grabadas de momentos moi divertidos.